¿Es un invierno como los de antes o hablamos de cambio climático? ¿En qué han cambiado sus hábitos tras 24 días seguidos de agua? ¿Tenemos peores trenes o carreteras que antes del diluvio? ¿O la lluvia solo ha sacado a la luz que, al menos en Ourense, no se invertía en mantenimiento? ¿Es pertinente la declaración de zona catastrófica para paliar afectaciones por el temporal? Y por otra parte, ¿sabía que España suspende en transparencia y que Democracia Ourensana es el partido menos transparente de España? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2538 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana bajo la mirada, bajo la perspectiva de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: una nueva borrasca, Nils, y el deshielo reactivan las alarmas en las riberas. Los temporales modifican hábitos de consumo, el pescado escasea y se encarece, los paraguas son tendencia y hay más clientes en los centros comerciales que en la calle. La foto de portada, como no podía ser de otro modo, es para la paragüería Benito. La previsión apunta a que en los días grandes del Entroido podrán celebrarse sin lluvia debido a la tregua que está prevista para el fin de semana. Además, el Gobierno declaró Galicia zona catastrófica, medida para solicitar ayudas a raíz de los temporales, y Rueda le ha pedido al presidente Sánchez que arregle trenes y carreteras. De entrada, en marzo habrá una protesta en Chantada por el estado de la Nacional 540. También sigue el goteo judicial por estafa en los bonos para el comercio otorgados por el Concello antes de las pasadas elecciones municipales. Y por último, España está peor que Ruanda o Arabia en corrupción. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en este programa con el politólogo y profesor de la U Vigo, David Alvarado. Benvido, David. Grazas, Xaime, bo día. También contamos con el periodista y colaborador de La Región, Antonio Nespereira. Bienvenido, Antonio. Muchas gracias. Y por último contamos con uno de nuestros analistas habituales en esta casa, Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moitas gracias, bo día. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. La merluza subió 10 euros el kilo hasta los 22 euros y el jurel, que suele estar sobre los 10 euros, cuesta ahora 16. Afirma hoy en La Región Sila Araujo de la pescadería Carmina. Esto en cuanto al pescado, ya que la flota lleva semanas amarradas, o el marisco, que también padece la sucesión de lluvias. Lo que también ha subido, pero en ventas, son los paraguas, como no podía ser menos en tierra de paragüeros. El mal tiempo está lastrando las rebajas en el pequeño comercio porque la gente pasea menos por la calle, pero no en el centro comercial, que también sirve de refugio climático contra la lluvia estos días. Las afectaciones en trenes, carreteras y cosechas son más que evidentes, de ahí que la comunidad haya sido declarada zona catastrófica, una medida que sirve de paraguas, nunca mejor dicho, para solicitar ayudas que palíen la secuencia de los temporales. En la ciudad, la sucesión de fochancas y calles cortadas también son una evidencia. Por tanto, vuelvo a las preguntas del principio. David, ¿es un invierno como los de antes o hablamos de cambio climático? ¿En qué han cambiado tus hábitos? ¿Tenemos mejores o peores infraestructuras que antes del diluvio? Bueno, inverno como os de antes, sin dúbida. Cando eu era novo, pois sí, lembro algún inverno. de certa intensidade, o cal non significa que non exista cambio climático, porque se vemos os datos, as estatísticas, a frecuencia, a virulencia, o sentido das borrascas, das correntes, os desxeos, zonas que antes non se vían afectadas e agora se ven afectadas, a recurrencia desas afectacións, etc., etc., pois evidentemente estamos diante do cambio climático sen paliativos. En Galicia, pois en Galicia chove. É dicir, ti podes preguntar a calquera habitante do Estado español sobre esta particular parte do planeta Terra e vai dicir: "Bueno, a chuvia", e a xente non ven aquí porque chove e os veraos pois era complicado facer plans porque resulta que en xullo sempre che coincide algún día que chove e en agosto pois o mesmo, e si es da Mariña Lucense pois non sei, se o millor en agosto verás o sol 5 ou 6 días ou o que sexa. Somos de Galicia, chove. Lembro un ano na universidade en Santiago de Compostela que empezou a chover en setembro e terminou en maio. Absolutamente todos os días de setembro a maio tivemos chuvia e ninguén protestaba, ninguén se queixaba. Cal é a diferencia, desde o meu punto de vista? O mantemento. Aqueles meses que choveu en Santiago, pois non había esas fochancas, non había eses problemas de mobilidade, a xente podía sair á rúa cun chubasqueiro, cun paraguas, sin medo a mollarse porque vai pisar unha baldosa que está frouxa, porque hai un charco. O problema é o mantemento. O problema é que estamos nunha situación de mantemento catastrófica na cidade, estamos nunha situación de mantemento tamén deficitaria a nivel de comunidade. Aí as responsabilidades son múltiples, hai estradas que son da Deputación, hai estradas que son da Xunta de Galicia, hai estradas que están nunha situación tamén flagrante que son do Estado español. Agora, por que non se fan os mantementos? Pois esa é outra cuestión interesante, o mellor porque temos máis quilómetros de estrada que nunca antes na historia. O millor, outro día estaba mirando, no Estado español temos 17.000 quilómetros de autovía. Autovía. Entón, imaginade cantos teremos de estradas nacionais e autonómicas e provinciais. Témolo porque precisamos mobilidade, pero eso hai que mantelo. Alta velocidade, outro tanto do mesmo. Somos o segundo país do mundo en quilómetros de alta velocidade, só superados por China. Todo o mundo quería alta velocidade, había que facer alta velocidade para conectar absolutamente todos os puntos da península, e a alta velocidade pois tamén hai que mantela. Dicir, claro, temos mellores infraestructuras, pero o millor as previsións de mantemento, de cuidado deses equipamentos pois non están á altura do que se necesita, e aquí en Galicia chove, entón os nosos gobernantes pois teñen que tomar en consideración. Antonio. Bueno, llueve como antes de las redes sociales, porque parece que esto empieza a llover desde que existen las redes sociales y desde que la televisión de Galicia conecta con las riberas del Miño en el invierno y en el verano para decir que hace calor. Ahora, yo no sé si es como consecuencia del cambio climático, porque yo, como le pasa a Rajoy, yo no tengo un primo que sea físico y que tenga conocimientos sobre la actividad. La verdad es que yo no sé si hay cambio climático. Pero sí uno tiene ya la suficiente edad como para tener recuerdos. Tener recuerdos y también recordar a los que recordaban. Yo pues viví los primeros años de mi vida al lado del Salto de Os Peares, el poblado de la compañía que de aquellas era Fenosa. Raro era el invierno que no abrían las compuertas. Pasaron años, incluso más de 10, que las compuertas estuvieron cerradas. De aquellas, raro era el invierno que no abrían las compuertas. Raro el invierno que no abrían las compuertas también de Belle. Raro el invierno en el que no se anegaban las piscinas. Pues yo recuerdo a mi abuela y recuerdo también a mis padres pues hablar de lluvias pertinaces, de barrizales perpetuos y de todo ese tipo de cosas, incluso pues de heladas que retrasaban cosechas o incluso las arruinaban. Bueno, supongo que eso forma parte de la historia, digamos que de cada uno de nosotros y que tiene poco base científica, pero está también las costumbres y los recuerdos que son muy propios para evocar en situaciones como estas, de estas características. Ya después un poquito cuando nos vinimos para Ourense, yo estudié en el Parque San Lázaro. Raro era el invierno que la fuente del Parque San Lázaro no tenía como estalactitas y estalagmitas, es decir, se quemaba perdón, se quemaba, se quedaba helado pues el agua. Yo incluso recuerdo pues la ribera del embalse de Cachamuiña congelada, congelada. Por lo tanto, estamos en estos momentos en un invierno efectivamente atípico, basado en los datos y que tiene una gran repercusión porque los medios estamos muy en ello y también porque las conversaciones de ascensor, pues, son las que son y porque esto tiene ya una trascendencia, como tú citabas al comienzo del programa, que va hacia lo económico, que es justamente siempre que hay anomalías meteorológicas, siempre hay consecuencias económicas, tanto por exceso como por defecto, tanto por exceso de lluvias como por sequías. Por lo tanto, estamos, digamos que, ante hechos que conviene un poco normalizar. Estamos ante un invierno atípico por la sucesión de borrascas que están entrando. Pues sin duda sí, pero quiero decir, más allá del hecho concreto, yo no soy capaz de trascender de forma más científica, porque no tengo los conocimientos. En cuanto al estado de las infraestructuras, bueno, lo apuntaba David, aquí tenemos, España ha sido muy prolija en la adjudicación y en la construcción de nuevas infraestructuras y no ha sido tan vigilante en el mantenimiento de las mismas. Entonces, bueno, las cosas están mal y el agua no hace más que acentuar eso. Pero citaba antes la carretera de Lugo. Bueno, la carretera de Lugo, y aquí está Antonio, que seguro que la conoce bastante mejor que yo, la carretera de Lugo lleva mal muchísimos años, con sequía y con lluvia, con dejación de reivindicaciones por parte de los que están a pie de obra y, por lo tanto, que en el día de hoy, pues, se produzcan ese tipo de cosas o que haya desprendimientos sobre la vía, pues efectivamente se trata, bajo mi punto de vista, de déficits graves de mantenimiento que nos llevan a estar en la situación en la que estamos. Antonio. Bueno, eu vou empezar por min que chova, porque David dixo que Candil era novo. Un home de 40 anos e dixo que Candil era novo. Antonio fala de que Candil. Eu como son un Bueno, chaval, somos todos desta glaciación xa. Eu como son un chaval vou falar do de agora. Bueno, eu creo que antes o que pasa é que non había, como di Antonio, redes sociales para que nos contaran que viñan moitas borrascas, chovía, pensábamos que era sempre a mesma. E agora resulta que non, que son distintas. A ver, o de que chove e de que hai moita auga no chao, vemos todos os días, e cada un que sae á calle volve cos pés mollados, así que xa sabe que chove. Pero a mí gustaría analizar un chisco a situación na que nos atopamos. Efectivamente, hai unha cantidad de infraestructuras viarias e de outro tipo que creo que son a explicación do problema. Si un veciño fai unha casa, é unha novedade. E se un veciño retella, non é ningunha novidade. É dicir, non se ve, non se sabe o que fai. Por tanto, todo o que sea inaugurar unha vía, todo o que sea inaugurar unha carretera, todo o que sea inaugurar uns quilómetros de vía férrea, etc., dalle a un político para ocupar unha portada de periódico e iso é moi apetecible. A mí chama a atención, falo a veces con algún compañeiro con responsabilidades administrativas ou políticas neste momento na Xunta, e fálame de que os conselleiros non están absolutamente nunca no despacho. Todos os días hai que ir inaugurar algo, hai que ir ver unha granxa nova, hai que ir ver un taller de empleo que se for, e digo, e este xente cando tira tempo de gobernar? Pois, oiga, eso debe dar moito choio de pensar o que hai que facer cada día, tomar decisión, reunirte co equipo, pero como eso non sae na prensa, eso non importa. Bueno, pois a que ven isto? Pois ven a que eu creo que nos ministerios, nos gobernos, hai que recaudar moitos cartos, porque fan falta para a sanidade, fan falta para a educación, fan falta para infraestructuras, pero as infraestructuras chega un momento en que hai que destinar probablemente unha parte moito máis importante a manteñemento que a execución de novas infraestructuras. Hombre, nomeadamente a carretera de Chantada, como dicía Antonio, eu coñezo por razón de orixe e de que, bueno, pues, ata hai un pouco viaxaba con moitísima frecuencia a Chantada, un pouco menos, porque a razón do viaxe era miña má en paz descanse e agora, desgraciadamente, non teño que facelo. Pero esta vía, ahora chegou ao esperpento, outro día viña recollido na región, de que hai un pedazo en Pereira que está señalizado e está cortado. Hai que pasar por outro lado, non está pintada, nin remotamente claro, aquilo é un pouco, pois, oiga, o que chegue antes que vaya pasando. A ver, está nunhas condicións absolutamente imposibles. Tamén é certo que eu aínda non vin a Diputación de Lugo e a Diputación de Ourense e aos concellos que quedan no itinerario todos, tomando acordos plenarios para trasladarlle ao goberno. E que todo o mundo di que, oiga, que sí, que es que isto está... Oiga, está mal, pero ustedes tomaron un acordo no pleno reclamando unha actuación inminente e tomando decisións para que isto se evite. Non, a ver, hai unha especie de ir mirando para outro lado, pois xa se sabe, pero sobre todo eu creo que temos que ser conscientes de que temos unhas infraestructuras moi amplias neste país e que ao millor xa é tempo de ir pensando en conservalas e que non hai que estar todos os anos inaugurando quilómetros e quilómetros de novas infraestructuras, inda que eso sexa tamén desexable e apetecible, pero a carretera desde Benavente, que tamén a recorro con moita frecuencia hasta Ourense, a autovía, perdón, bueno, últimamente é unha gincana, hai que vir esquivando baches, etc. E isto non é... Ahora podemos poñernos a saia roxa e dicir que o PP antes non o fixo, non, é dicir, os gobernos teñen tendencia a invertir en infraestructura nova, pero moi pouco na conservación, e hai que ter unhas partidas para isto. E isto non ven dun ano, isto non ven dunha legislatura, isto ven de un modo de actuar que eu creo que hai que ir cambiando. O fío do que comenta Antonio, si algo trascendeu estes días ou saliu a la luz estes días ca chuvia, ca sucesión de choivas, de borrascas, que ora teñen nome tamén, sí. Antonio, son as fochancas. As fochancas, saliron fotos de fochancas na Nacional 540, xa había, pero eran moito máis grandes, unha fochanca enorme en Pena Trevinca, máis non sei cantas fochancas máis en vías principais, a parte da afectación que causan cortes sempiternos en vías da cidade, Avenida de Portugal, etc., unha fochanca enorme á altura de Verín na autovía na que pincharon catro coches seguidos un domingo vindo de ver o COP e a Udo xogaban na meseta. Quero dicir, as fochancas saliron ca chuvia disparadas, o mellor, ao fío do que comentaba Antonio, habría que facer un cambio de cultura, cambiar as inauguracións un pouco tamén pola conservación, non? Estamos moi centrados na política nese eido e isto sí o pon de manifesto a chuvia. Sí, bueno, o que fixo a chuvia foi acentuar un problema que estaba aí tamén no verao, como dicían aquí os compañeiros, non? As fochancas na estrada a Lugo están no verao e están no inverno, que pasa que no inverno, pois, evidentemente resaltan máis e aparte agrávase esa situación que xa existía. Eu, pois, evidentemente, o mellor había que darlle unha pensada a todo o sistema de comunicacións que temos. O mellor, pois, vivimos por riba das nosas posibilidades. O mellor temos máis tren de alta velocidade do que realmente é necesario. Eu, pois, cando vivía en Bélxica, cando vivía en Francia, cando vivía en outros países, pois había puntos do mapa que non estaban conectados por alta velocidade, pero estaban conectados por unha vía que era antiga, pero estaba razonablemente ben cuidada, cun tren que, bueno, que facía o seu servicio, e o mellor, en vez de tardar 5, tardaba 7, non unha barbaridade, non como que tardábamos aquí en chegar a Madrid en tempos, pero bueno, o mellor entre alta velocidade e outro, pois hai un término medio. A alta velocidade, pois, hoxe é a única alternativa que temos para ir a Madrid, por exemplo. É dicir, e o día que falla algo nesa liña, pois quedamos sin comunicación con Madrid. Como cando era o incendio na Sierra de la Culebra en Zamora, pois durante todos eses días, semanas, pois houbo cortes recurrentes na circulación do AVE porque non podía pasar por aí, non hai plan B. Entón, o mellor hai que darlle unha pensada a como está comunicado o Estado español, habría que darlle unha pensada tamén a esta rede radial que temos de que todo pasa polo medio e cando o medio colapsa, colapsa todo o Estado. Eu lembro tamén, hai anos, cando foi a Dana de Madrid, pois eu tiña un avión para viaxar a outro país, ese avión facía Vigo-Madrid e eu estuve unha semana na miña casiña porque ese avión non podía aterrar en Madrid cando eu ia a outro terceiro país. É dicir, todo o que pasa polo medio, pois cando o medio colapsa, pois eso, o mellor hai que Pois, pausar, hai que ver o que temos, reflexionar que está ben, que está mal e, sobre todo, investir en mantemento, que penso que a día de hoxe é a prioridade. E despois hai outro aspecto, e é que nós somos de Ourense, estábamos falando de outra provincia, que é a provincia de Lugo, somos moi pouquiños, eso quere dicir que sumamos poucos votiños, eso quere dicir que damos moi pouco a ganar tamén o millor en termos económicos, eso quere dicir que pesamos o que pesamos, é dicir que dentro das prioridades que pode ter un gobernante da Xunta de Galicia, que vea que a grande parte da poboación se concentra no eixo Vigo-Coruña, ou un gobernante desde o centro do Estado español que nos ve aquí a Galicia como unha das comunidades pois, menos poboadas do Estado, pois tampouco digamos que entramos dentro das prioridades dos mandatarios, xa sexan españois ou xa sexan galegos, non? Co cual, pois, bueno, o mellor hai que mirar formas de exercer presión e de que, por exemplo, esa estrada que é tan vital para nós como é a que nos une con Lugo, pois este nunha situación óptima e non como está agora. Bueno, yo ese discurso de la draxe no lo compro, con permiso de David. No es que no esté bien argumentado, que lo está, pero el discurso del aldraxe yo no lo compro, porque en Galicia en general y en Ourense en particular llevamos siempre buscando disculpas a problemas que son nuestros y que nosotros debemos o solucionarlos o exigir que se solucione, y no se consigue. Pero yo creo que es un problema cualitativo, no es un problema cuantitativo. Es decir, no es un problema de número de habitantes, sino de cualidad y de conciencia de sus habitantes. Es decir, que aquí en Galicia haya 2.700.000 habitantes no significa que no tengamos que tener pues la misma conciencia que en Andalucía, que son ocho provincias, aquí somos la mitad, o la Comunidad de Madrid, que tiene pues muchos más habitantes que tiene. Yo creo que eso es una cuestión de entreguismo desde el minuto uno en el que nuestros representantes acceden a la carrera política o ejercen el cargo o el carguiño o el puestiño que le puso el partido. Y como le puso el partido, es de bien nacidos ser agradecidos. Entonces, nada se va a hacer en ese sentido que sea la nota discordante sobre esa partitura que ordena el partido, la partitocracia, pues tocar. Antes Antonio hablaba de que falta efectivamente un acuerdo, por ejemplo, plenario entre la Diputación de Lugo y la de Ourense para exigir, bueno, pues arreglos en esa carretera. Bueno, pues situaciones como esa seguro que se dan en otros ámbitos de las infraestructuras, pero también de otro tipo de infraestructuras. ¿Se dan? Pues no se dan. El otro día el periódico traía pues un relato de quejas de personas de ambos lados de las provincias, tanto de Lugo como de Ourense, para decir bueno, que efectivamente esa carretera estaba mal. A instancias del periódico, a instancias de un periodista que les fue llamando uno por uno y fue tomando notas de todas sus quejas y de todas sus reivindicaciones. Eso salió publicado, al día siguiente murió la noticia y morto can acabou a rabia, como decía na miña aldea. No hay absolutamente ni un paso más allá. No hay ni un paso más allá. Me refiero a que también la sociedad civil debe de tener su propia conciencia y, si no organizarse, sí por lo menos saber que es algo más que un ente que está censado y que vota cada 4 años o cuando le manden. Eso es lo que yo creo que falta en Galicia en general y en Ourense en particular. Y ya para concluir, yo estoy cansado de oír reivindicaciones a favor de que se supriman los peajes en la AP9. Filfa. Eso no se hará jamás, porque habrá disculpas en un gobierno y en el otro para hacer lo que hicieron hasta el momento. Nada. Y yo, que por razones, bueno, personales últimamente soy un buen cliente de la AP9, un muy buen cliente de la AP9, ayer mismo la utilicé, me parece absolutamente escandaloso que pagando los peajes que pagas haya tramos en los que el spray del coche que te va delante te impida literalmente ver, aunque vayas muy por debajo de la velocidad legal, aunque le hagas caso a los que te dicen con choiva, va tal. ¿Entiendes? Ese tipo de cosas yo creo que tampoco, y yo como conductor, fuera de decirlo aquí, no hago nada más, porque pasé por el telepeaje, allá me cayeron los billetes que me tocaron y punto pelota, y lo estoy diciendo ahora. Pero esas son las cosas que el mantenimiento sobre una vía de pago y muy cara, los parches se fueron haciendo muchas veces con asfalto que no es poroso, que no es drenante. Hay circunvalaciones, por ejemplo en Santiago, que no tienen asfalto drenante. En Santiago otra cosa no hará, pero llover llueve, señores. Cuando proyectas y cuando mantienes ese tipo de infraestructuras, estás carente de elementos de seguridad que impidan cosas como las que están ocurriendo. Por lo tanto, mantenimiento cero patatero. Y el mantenimiento y esas cosas salen cuando llueve mucho, igual que cuando hay un tren que se accidenta, alguien se pregunta quién puso la vía. Antonio. Tres cousas rápidas: cando diga a primeira vai esquecer as outras dúas, pero a primeira delas é os nosos políticos que defenden en Madrid. É algo moi sencillo, é dicir, algún de vos sodes capaces de decirme os representantes políticos que timos de as forzas políticas galegas en Madrid? Non, sabredes algún, por razón de que vos teñades un primo ou demás. Estos son elixidos por cooptación. E despois, claro, estránanos que gane Vox, que gane o home este que está aquí en Ourense se ten a condición de home, etc. Hai unha sumisión total e absoluta do personaxe ao cargo que lle asigna. É dicir, unha cousa absolutamente lamentable. Outra cousa que me parece que hai que pór enriba da mesa é que en España fixo un esforzo tremendo e que hai que aplaudir en materia de ferroviaria de transporte de persoas, pero abandonamos o transporte de mercadorías e eso leva en boa medida a que as carreteras estén nunhas condicións moi penosas, porque se facedes un traxecto de aquí a Madrid ou de aquí a Lugo, vades atoparvos con un número moi importante de camións con cargas moi pesadas e eso deteriora os firmes dun modo absolutamente tremendo, non? É dicir, eu creo que hai que darlle unha volta a este modelo e hai que ver a posibilidade de que, como hai anos, eu creo que xa contaba aí que nos mandábamos as patacas para Madrid, para os meus irmáns que estaban en Madrid, non? Pos tíos, na Camerana, había un camión que recollía en Chantada, viña aquí ao tren e circulaba moitísima mercadoría por tren que agora non circula. Por tanto, eu creo que esa é outra das cuestións ás que hai que darlle unha volta. A terceira cuestión, como dicía antes, íbame esquecer, supoño que sería a de que non é posible que haxa, se agora xa me acordo, non é posible que haxa unha pasividade tan importante por parte da cidadanía. Eu conto unha anécdota moi breve, falo de min como sempre. Nos tiñamos o traballo de inspección de calidade, que é un traballo sempre, a inspección é moito máis dura e máis difícil co que dá subvencións. E curiosamente a inspección cobraba menos. Eu empeñeime en que había que reivindicar, creei unha asociación de inspectores, etc., etc., pero hai unha pasividade total. O resto, va, total, non nos van facer caso. Esa invitación á loita, esa invitación a estar na reivindicación. O alcalde de Chantada decía hai uns días, decía: "Xa non imos protestar máis porque total non nos fan caso". Oiga, mire usted, si se corta esta vía durante un tempo, verán ustedes como nos fan caso. E se non nos fan caso cortando esta, vamos a cortar outra que lles manque. Verán como nos fan caso. Pero non pode haber esa pasividade de decir: "Va, total, pero somos poucos, e non nos va". Mira, somos máis que en Eslovenia, é un país, etcétera. Temos unha entidade importante e eu creo que o que hai é que tomar decisións de reivindicación contundentes e firmes e facernos oír e elixir responsables políticos que teñan que rendir contas. Una opinión muy rápida, David. España cayó al puesto 49 en el último índice de transparencia internacional, 49 de 182 estados, que son los que analiza este informe. Perdió tres puestos, imagino que tendrá mucho que ver los casos Ábalos, Koldo, etcétera. Y también te digo esto porque estos son datos referidos a 2025. También te digo esto porque el pasado 9 de junio la presidenta del Tribunal de Cuentas, Enriqueta Chicano, presentó en el Congreso un informe que situaba a Democracia Ourensana como el partido menos transparente de España. No cumple ni un solo criterio. En el otro lado están Esquerra, Junts y PNV, que aparecen como los partidos más transparentes. Bueno, todo suma. Democracia Ourensana suma, Ábalos suma, todo suma. Eu penso que é algo para tomarse en serio. Penso que ocupamos o posto 48, 49 de 160 e pico. É dicir, somos unha democracia avanzada, das democracias plenas que hai no mundo, e estamos tan atrás en cuanto á transparencia, temos un problema. Despois, si vemos o ranking, vemos que estamos acompañados por dous países super recoñecidos, con todos os meus respetos, como son Fiji e Chipre, é dicir, estamos ao mesmo nivel que Fiji e Chipre, estamos un pouquiño mellor que Polonia, dous postos por riba, e estamos dous postos peor que Portugal. E para nós, Portugal, pois, sempre era, digamos, o paradigma da corrupción e das cousas mal feitas, non? Pois eu penso que é un toque de atención e para darlle unha pensada, e o de democracia ourensana, pois, bueno, os ourensáns pouco nos sorprende, non? A verdade. Bueno, yo te lo pongo muy fácil, que estamos al límite del tiempo. Estamos donde estamos en materia de transparencia, de corrupción, y que hay un partido político que gobierna una ciudad de ciento y pico mil habitantes que su papel no es ejemplificador. ¿Y qué? ¿Qué consecuencias tiene eso? O sea, ¿qué consecuencias tiene el que estés al borde de una república bananera en materia de corrupción o que no cumplas con aquellos preceptos que tiene cada uno de los partidos políticos? Y no pasa absolutamente nada. No es como tú, como Antonio, como David y como un servidor, que si te equivocas en una cuestión con Hacienda o con un tributo que tengas que pagar o lo que sea, zasca al día siguiente. Impuestos o sea, recargo de demora y en su defecto, ¿cómo se llama? Embargo de cuentas. Y ya está. Esta gente hace eso y a mí me da igual, sinceramente, me da absolutamente igual, porque la traslación práctica que va a tener eso es como hasta ahora, ninguna. Antonio. Pois eu vou no coller onde o deixou Antonio, e facendo amigos cos ciudadanos, pois algo nos debe de pasar cando un home sae públicamente dicindo "Vamos a dar un palo, pero hai que darlo a lo grande", e o día siguiente sobe catro escanos, pois, mire usted, ustedes falen da prensa, falen das cousas, falo dos ciudadanos de Ourense. Onde están? A que esperan? Pois mire, hai que facer o gilipollas, hai que montar un escándalo, hai que insultar. Isto parece que nos vai a marcha. Pois con esta reflexión de Antonio Troitiño pechamos hoxe o programa. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de La Región, laregion.es. Agárdense aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.